está compuesta por dos terceras partes de su territorio que son monte. Hay una extensión enorme de muchos miles de hectáreas que son montes comunais. Simplemente eso deberíamos hacer recapacitar y pensar sobre a importancia que teña o monte comunal para a viabilidade do país. O monte era un recurso vivo, fundamental, do que non se podía prescindir tan facilmente, pero sí que mudou muitísimo a visión do monte. A situación actual, o monte se ve máis como un recurso económico, non forma tanto do día a día da vida da xente do rural. En sí é un lugar onde se fan unha serie de xestións e de traballos que o que nos aportan a comunidade e a xente da comunidade que forma parte do monte mancomún é un recurso económico que axuda a adquirir bens ou a facer algún tipo de actividade na propia parroquia. E que máis hai? Hai toxo, entón? Entón que tipo de bosque será este? Eucalipto! Mixto! Mixto. Obradoiro en concreto pois ser en clases, digamos, teóricas, pero sobre todo con saídas prácticas ao monte para coñecer pois o eucaliptal, o piñeiral, o bosque da ribeira, os animais que ali medran. Entón, quero dicir, hai unha diversidade moi importante e o obradoiro ben enfocado a eso, a que os rapaces foran educándose desde pequenos e lle deran valor a todo aquilo que hai no monte, o que ven e o que non ven, pero que saben que está aí. Involucrándonos un pouco máis e cambiando un pouco a visión que temos do monte hoxe en día, pero sí que habría que mudarlo para que non vivamos tan aillados de un medio natural como que temos ao lado, que é unha sorte, e que ao mellor non valoramos na súa xusta medida. Hai que ampliar a visión do monte e devolverlle o monte á xente e a economía, vincularlo moito máis a nosa actividade. Podemos diferenciar tres eixos ou tres eidos importantes á hora de xestionar un monte ou á hora de vivir o monte comunal, non? Que son o eixo social, o eixo ecolóxico ambiental e o eixo económico, non? Eu penso que estes tres eixos teñen que estar perfectamente imbricados, é dicir, non pode primar un máis que o outro, non? Sobre todo hai que tener moito cuidado para que o eido económico non acabe sendo preponderante, non? Que eso, penso que é o perigo que pode levar ao traste unha boa xestión do monte comunal e incluso o mesmo futuro do monte, non? Fundamental para a vida e o proceso económico e productivo do rural. Abre a porta a participación cidadá, que tamén abre a porta a que a xente aprenda outra vez, despois desa dictadura franquista, a facer uso da democracia real, non? Participando de xeito directo nas asambleas e nas tomas de decisión. E iso é algo moi importante á hora de calibrar e valorar o futuro da democracia mesma no eido rural e tamén para posibilitar de novo a fixación de poboación no eido rural. Para min, ser comuneiro foi unha decisión tomada de xeito activo, sabendo que tiña que formar parte ou intentar formar parte de algo que considero que teño que empezar a intentar mudar dende min. O sea, si eu considero que o monte é importante pero non participo da vida e das decisións do monte, non estou facendo todo o que considero que é importante. Non esperar a que sexan outros xestores ou os políticos ou os técnicos quenes veñan a dirixir e a ordenar o territorio inmediato a túa casa, o teu medio, senón que es ti mesmo, con todos os veciños, quen tomas a decisión de que contorno inmediato queres, que clase de contorno queres alrededor da túa casa. O feito de ser comunero me dá pé
a formar parte das decisións que se toman no día a día dunha comunidade de montes, a involucrarte, a saber realmente cales son os problemas os que se enfrentan dentro da propia comunidade, cales son as decisións que moitas veces se toman. Cando nos decidimos recuperar ou restaurar un muiño, restaurar unha zona determinada, facer unha plantación, mellorar determinado tipo de hábitat, ves que co paso do tempo esas actuacións teñen os seus froitos. Entón é algo que é moi gratificante. E logo, sobre todo, ver que iso depende das decisións que ti tomas. É dicir, que non dependen de ninguén máis. Iso tamén é algo que fortalece precisamente a participación nas asembleas. E iso é o bo de formar parte da comunidade de montes, que te atopas a xente que realmente quere o monte e recorda como era o monte e xente coa que ti podes traballar. Calquer xestión levada a cabo non por unha empresa ou unha persona, sino de xeito comunitario, eso para min sempre é, bueno, importantísimo. Non só para monte, sino na vida social. E é unha maneira, digamos, de aglutinar a xente e de que todos nos sintamos ao mesmo tempo responsables. Que todo mundo sinta que o monte é de todos. E, lóxicamente, o ser de todos é de cada quen. En sí foi algo que recibimos, que é dado, pero é algo que está aí que nos creo que temos o deber de preservalo, de melloralo e facer que o resto das xeracións cheguen a disfrutar de como seres vivos, o monte, o medio natural, a nosa contorna, realmente é o noso sustento. Así que penso que o monte realmente non nos pertence, senón que somos nós que pertencemos ao monte.